Ola, boas, eu son Aurora Ravela e hoxe veño falar de Reheifa e da corentena. Coñecedes o Enrehéifate? Entre outras cousas, o Enrehéifate é un concurso de vídeos que se pode mandar a través da rede. Comezou o 23 de marzo e ten o prazo de inscripción aberto ata o 29 de maio. Cando as altas esferas do Enrehéifate organizaron esta nova edición, non contaron que ia haber unha pandemia mundial e, polo tanto, mantiveron o calendario para a primavera. Que pasa? Que así como todos os eventos presenciais tiveron que cancelarse, os obradoiros, as formacións, a verdade é que o certame, como é un certame de vídeo a través da rede, non ten por que cancelarse. Hai formas de reifar a través da rede. Total, que decidín facer un vídeo explicando como podedes participar no Enreheífate mantendo a corentena e sen sair de casa. E para isto chamei unha colega. Sol. Parece cousa de megas, entón queren chamarte para botar unha reifa. Para botar unha regueifa, e eu non che digo nada, estou aquí no Sacromonte e hasta a Sierra Nevada. Eu no alto de Galiza, na corentena sen fíos, desde Skype ou desde Zoom ou en reifate sen líos. En regueifate sen líos. Digo, en Galiza ou en Granada, é cuestión de actitude, isto é cuestión de ganas. Ainda que ganas non faltan, xa nos imos despedindo, desde o Burgo hasta Granada quedamos para outro brindo. Quedamos para outro brindo. Que eu teño que marchar, como mola a regueifa tamén cando é virtual. Xa vedes que a distancia non ten por que supoñer un obstáculo para facer unha reheifa a través da rede, así que, inda que a veces xorden algúns obstáculos e hai que superalos, pois conseguimos facer o noso vídeo de reheifa. Despois decidín chamar a outra colega para probar outra canle diferente. Imos cantar a regueifa que nos versos xa se cría. Pra saudar vos a todes, aquí está Alba María. Aquí está Alba María, rodeada de telas. Ven saudar a Aurora, tamén me chaman Ravela. Tamén te chaman Ravela, cada día somos máis. Estamos nos conectadas aquí polo meu Skype. E inda que xa comezamos, vou ter que dicir abur, porque imos polo Skype, pero agora isto é o Zoom. E digo eu xa cantando, a regueifa non engana. Pra cantar desde a casiña usa de calquer programa. Usa de calquer programa, xa te dixo a miña amiga, que con isto rematamos, aquí vai a despedida. Aquí vai a despedida, máis que non vos dé a pena, pois podedes regueifar durante esta cuarentena. O caso é que para facer un vídeo regueifando con amigas podedes facelo perfectamente desde a casa. Eu estive probando varias formas e vou vos contar as miñas conclusións. Primeiro estive probando a través da videochamada de WhatsApp, pero cando eu capturo a pantalla o micrófono non funcionaba ben, entón decidín que este método non era o mellor. Despois probei coas chamadas de Skype e coas de Zoom. Despois destas dúas experiencias, eu considero que as chamadas de Skype son as máis sinxelas de facer e as que mellor quedan. Así que vou vos explicar como facelo tanto con Skype como con Zoom, por se queredes probar calquera das dúas fórmulas. Imos aló. Empezamos entón vendo a ver como se fai a través de Zoom, polo que imos entrar primeiro na plataforma de Zoom, na que te podes descargar a través do seu web. Damoslle aquí a nova reunión. Entón, estou aquí eu diante xa, vai conectar. E agora simplemente temos que convidar aquí algún dos nosos contactos, pois por exemplo, eu podo convidar pois a Alba María. Comezamos a chamada e simplemente o que imos facer é darlle aquí o botón de gravar. Damoslle o botón de gravar cando esteamos na conversa ou pola nosa conta tamén podemos facelo. Temos aquí a sinal de que está grabando, cando queiramos podemos interrompilo e cando remate a reunión vai estar guardado nunha carpeta.
Entón, pechamos a reunión. A min por defecto gardouse menos documentos, entón doulle o buscador, busco a carpeta de Zoom, que no meu caso está nos documentos, e aquí xa podo ver as distintas gravacións que teño. Vou ir a do último día, e aquí xa podo ver o vídeo que fixen. Vamos probar agora a facelo a través do Skype, para o cal abrimos a aplicación de Skype, imos a conversa coa persoa coa que imos regeifar e damos a este botón de aquí, que é o de facer videochamada. Aquí estamos conectando. En este botonciño de aquí abaixo vai ser onde lle deamos a iniciar a grabación cando esteamos conectadas coa persoa. Entón, esperamos a que se cargue. Hola, Coro! Hola! Damos a iniciar grabación e vemos que aquí arriba está iniciando a grabación. Vai como reconectar, perfecto. E agora poderíamos empezar a regeifar e cando rematemos damos aquí a parar a grabación. E xa nos vai quedar guardada na conversa. Chao, Coro, moitas gracias. E agora, unha vez saímos da conversa, damos aquí os 3 puntiños para guardar o noso vídeo. Regueifa, Coro. Aquí acaba este vídeo tutorial, así como faríamos para mandar un vídeo en Regeífate sen sair da casa, poder respetar a cuarentena e ainda así seguir regueifando. Así que ánimo e avante Regueifa.